Temos máis ou menos, xa nos pasamos ahora, Sí. Temos máis ou menos 15 minutos para entrar así nese coloquio, que vamos, agradecemos neste caso concreto a ONCE que nos permita ampliar un pouco estes 15 minutos. Así que o único que pido é que aquelas persoas que queiran preguntar que o fagan o máis sucintamente posible. E que eu tamén contestas. Así que adiante quen queira comezar. Sí, bueno, eu quería preguntarlle a Xaquín se non cree, por exemplo, que o retroceso, o estancamento da socialdemocracia, a ideoloxía co que se identifica prácticamente o Partido Socialista, non está íntimamente relacionada tamén coa súa asunción das políticas neoliberales máis da dereita máis recalcitrante de Europa, non? Bueno, eu creo que non hai esa asunción, non? Eu creo que, claro, é unha diferencia de apreciación. É dicir, eu creo que a socialdemocracia se convertiu, digamos, nun fruto, entre outras cousas, do seu éxito, nun componente casi banal do sistema político europeo, banal no sentido en que este sistema político absorbeu moitas das ideas da socialdemocracia. Entón, o estado de bienestar está construído. E hoxe non o pongo en cuestión, en esencia, sí pongo en cuestión partes, pero en esencia non o pongo en cuestión ni siquiera o Partido Popular de Mariano Rajoy. Non o pongo en cuestión. Entón, isto forma parte xa do que está adquirido, digamos, polo conxunto do sistema político. E entón, isto fai que a capacidade de diferenciación frente á dereita, en algúns ámbitos, sexa moito máis complicada, pero, en fin, eu creo que a orientación dentro se reduciron as marxes, a orientación dos partidos socialistas, en concreto do Partido Socialista en España e da dereita, é claramente moi diferente en moitos ámbitos, desde os dereitos sociais, o ámbito laboral e moitos outros. Eu creo que claramente é moi diferente. A minha opinión. Alguna outra pregunta? Non vou fazer ninguna pregunta que sea difícil de contestar. Non, me chamou a atención esa profundidade en relación á renda básica. Un tema que me interesa, por iso que por aí te que estou de acordo que efectivamente daqui 20 anos non vamos ter empleo de calidad, posiblemente, de que os mercados abertos o emprego va a ser bien escaso e que tenemos que repartir os recursos sociales. É dicir, as máquinas traballan, producen beneficios e o reparto do recurso social ten que ser de outra maneira. Eu creo que a renta básica vai ser algo inevitable. Llevará tempo, pensaremos en un debate como cando debatimos sobre a lei de dependencia, que fracasou por outros motivos, pela necesidade de tela, ou de que todo o mundo tuvera dentro unha pensión. Eu creo que va por aí o futuro. E a mí me parece que plantearnos en este momento que eso é imposible, digamos que non posibilita un debate social necesario para ir por aí, porque claro, os que estades en contra, algunos, o que están en contra da renta básica, plantea o proceso do traballo, como traballo é un elemento fundamental social e que é necesario producir para poder estar nesa sociedade. E que a desincentivación da xente que tería unha renta básica para aportar a traballar. Claro, é un argumento de peso e que unha parte importante dos xóvenes que traballan agora se incorporan ao mercado laboral con salarios que non dan ni para sobrevivir, con lo cual iso tamén desincentiva muitísimo. A mí ese debate me parece que é un debate que temos que incorporar socialmente porque a perspectiva de que toda a población subsista é necesario. Eliminaríamos Cáritas, a Iglesia e un montón de xestión en prestaciones que ahora unha parte dos recursos se van a xestionar, por exemplo, as rentas municipales, que me parecen estupendas, pero unha parte moi importante dos recursos se van a propia xestión, que además é ineficaz, que non chega en moitas ocasiones a quen ten que dirixir directamente. Ou o Risga, que a experiencia da Risga que temos en Galicia, ou de outras rentas en outras comunidades, habría que unificadas, porque cada unha delas, valoradas e analizadas, digamos que o resultado entre o esforzo económico, digo que ese debate tamén me parece moi interesante e creo que
Bueno, Por te pillou moi rápido, vamos. simplificar. Hai unha proposta no sentido que fai un dos candidatos presidenciais franceses, o que gañou as primarias do Partido Socialista, que fai unha proposta de renta básica universal, unha cantidad mínima mensual que teñen dereito todos os franceses, pero lembrarme, que cheguen a unha determinada idade, que deben ser os 6 ou 8 anos. O coste evaluado desta medida pois sería equivalente ao que España gastan todas as administracións en todos os seus ámbitos. Iso é o que costa. En Francia pois sería pois aproximadamente multiplicar por 1,7 o gasto actual, que ten o gasto francés actual da administración pública é 40% do PIB. Entón nos poñeremos un 70% do Produto Interior Bruto. En fin, isto por dar un dato. Claro, estamos falando de outra cousa, que non é universal, pero se non é universal, xa temos todos os problemas. Estamos falando da renta básica universal. Por eso, a renta básica universal. Por eso. Pero as experiencias que hai por aí, Holanda e outros sitios... Non hai experiencias. Non hai experiencias porque incluso estas que saen na prensa algúns días dicindo hai unha experiencia de renta básica universal en non sei que sitio de Finlandia, non é verdade. Entón, as experiencias non valen. Non é certo que os teóricos holandeses desto levan anos con isto, pero son teoría, non é práctica. E logo, eu creo que ten un segundo problema que a mí me preocupa como economista, que é os desincentivos que introducen. Porque si queremos que sexa eficaz, ten que ser relativamente elevada. Entón, isto xenera desincentivos. Como non hai experiencia, non sei canto son, pero que algún xenera, seguro. Entón, isto pode ter un problema. Pero o primeiro é fundamental. Sí, o sea, bueno, y es un hombre que coche se dice rector na universidade, es economista. Sin embargo, as universidades, creo que saberás dar unha contestación a esto, as universidades seguen a proporcionar ensino sobre un modelo económico que hoxe está cuestionado porque é insustentable, un modelo económico basado no consumo e ao mesmo tempo... Non comparto eso. Non? Porque, as universidades en xeral no mundo, non comparto como modelo que económico se sea desenvolven, insustentable. modelos críticos que se desenvolven, pero o modelo dominante é un modelo que enseña o que é vivir insustentablemente. É dicir, hai como unha desconexión entre o desenvolvemento sustentable e as metas que se plantexan a nivel xeral e o que se está ensinando nas universidades. Bueno, é unha contestación. E a outra ten que ver coa innovación. É dicir, está habendo como un movimento nas universidades a darlle valor ao que se ensina, máis que ao factor de investigación e innovación, para adaptarnos un pouco máis ao contexto anglosajón, que é onde se está movendo o primeiro nivel de investigación e innovación. É dicir, por exemplo, a falta de falar inglés nas universidades, a falta de preparar os nosos investigadores para traballar liderando proxectos internacionais, para estar onde hoxe se desenvolven o comercio internacional máis importante, en Rotterdam, en Corea do Sur, en todos estes lugares, donde é necesaria unha formación específica, que non se está proporcionando. Podes comentarnos algo? Eu sobre a primeira parte eu non creo que o noso modelo sexa insustentable. Parto de aí, e segundo, pois seguramente hai a minha opinión, hai un excesivo peso do modelo económico convencional nas ensinanzas de economía, pero non me parece que eso sexa o peor nas nosas universidades. Entón, donde vexo o programa moi rapidamente, que temos moi pouco tempo. Eu creo que temos un bon sistema de formación a nivel de grado. Non demos o salto aquí ao modelo máis próximo ao anglosaxón, entre outras cousas, por dúas razóns, por a resistencia dos profesores, moi seria, e por a ausencia de recursos. Para poder facelo ben, teríamos que ter unha ratio profesor-alumno moi favorable, e además teríamos que querer, e hai moitos que non queremos, ou que non queren. Entón, como as universidades se basan máis que en outra institución pública na aquiescencia do profesorado,
os xestores das universidades teñen moita menos capacidade de intervención que en ningún outro sitio, pois a voluntariedade é básica. Eu creo que onde está o problema é na seguinte parte, nos cursos de mestrado, porque é aí onde se produce a vinculación co mercado laboral, e é aí onde non aceptamos. Por qué? Pois basicamente porque os cursos de mestrado os generamos os profesores, e con excepcións moi significativas, e con excepcións moi loables, pois nos queremos ensinar aquilo que nos interesa, pero o que nos interesa a nós non ten por que interesar a sociedade. Entón necesitamos refacer, digamos, esa outra parte. E eu xa sei que isto que digo, pois hai moitos colegas que non lle vai parecer ben, pero creo que é necesario decirlo. Temos que facer o que quer o mercado. Que o mercado son tamén as institucións, non é o mercado puramente privado, pero temos que xenerar a formación que se precisa porque o necesita a sociedade expresada a través do mercado. E sí, e temos que facer algunhas cosas que non teñen valor mercantil, por suposto. E a universidade é o sitio adecuado para eso. Pero cando fagamos así é porque decidimos facelo. E o debate entre investigación e docencia non vexo ben. Eu creo que un investigador de primeiro nivel debe ser tamén un bon docente. É un problema de equilibrio e de ritmos. Temos unha carreira profesional, tú sabes perfectamente, pois seguramente demasiado rígida nese sentido, en moitos niveis. É moi difícil que un profesor universitario dé o salto a privada e volva despois, porque hoxe é posible que unha persoa que fora durante 4 anos non sei que en outro sitio, se ten unha universidade e lle digan que mellor non ten plaza. Cosas deste tipo que non... Isto é unha anécdota, non? Pero que dificultan, digamos, que carreiras profesionais máis ricas e que enriquecen tamén, digamos, a docencia e a investigación moitas veces, pois se poden levar a práctica con normalidade. Creo que hai demasiada vixilencia, unha parte da vixilencia que provocamos nós. Así que é moi rápido e merecería unha resposta máis tal, pero dar unhas ideas. Quedanos 2 minutos. Debido a túa experiencia no municipalismo, eu quería preguntar a que é debido a que hai tantas dificultades para aprobar os presupuestos nos concellos. Será porque temos a veces políticos de terceira división que en realidad a veces tamén exijo e pido que os partidos políticos preparen a formación dos posibles candidatos cando teñen a sartén polo mango, cando as listas están sempre cerradas e teñen que poñen eles os nomes, é porque non preparan esos candidatos ou non son generosos ningún dos veces dos partidos políticos ou dos políticos en sí para aprobar os presupostos e ter aí entretenido totalmente aí sin poder resolver os problemas de hoxe en día. Moi rapidamente, eu creo que hai unha... O modelo institucional que temos permite que un alcalde sexa elegido sin ter garantía de estabilidade política ao longo do seu mandato. E, por certo, a proposta do Partido Popular de que goberna a lista máis votada non evita este problema, o agrava. É peor, pero o sistema que temos permite isto. Ao mesmo tempo, unha reforma de hai uns anos introduce un mecanismo que cada vez estamos usando máis alcaldes, que é a moción de confianza e o orzamento. Isto é un mecanismo para dicir, bueno, vostedes non me dan confianza, pero se non hai unha maioría alternativa, eu vou seguir gobernando. Isto xa está na legislación, e isto é o que fan cada vez máis concellos, tamén aquí na Coruña nestes días. En fin, é un mecanismo para desbloqueo de situacións. Sí, fixo o Valores e se fai cada vez máis concellos. Permite desbloquear estas situacións. Neste sentido, eu creo que hai un equilibrio razonable na legislación que desbloquea para non evitar a pregunta. E xa remato, para non evitar a pregunta, eu creo que estamos nun sistema político, sobre todo no plano municipal, que gañou en pluralismo. Hai algún concello que coñezo, neste caso gobernado polo Partido Socialista, pero podía ser gobernado por outro, hai 9 forzas políticas diferentes no concello. Tui. 9. Goberno o Partido Socialista que ten 3 concelleiros.
E é a lista máis votada. En fin, no, Que son medio portugueses. no, quero decir que esto exixe un... Amo Portugal. Que para a formación de gobernos estables ten que haber, pois, eu creo que unha madurez en forzas políticas que se sinten chamadas a gobernar pois desde as súas posicións sin ter en conta os demais. Eu creo que isto é un problema que temos hoxe en España, en Galicia tamén, non? E posiblemente, pois, hai que dicilo, non falo da Coruña, porque teño diante a dos concelleiros e claramente, non falo da Coruña, sino globalmente. Pois o Partido Socialista viña dunha cultura política donde era o partido da esquerda, que gobernaba necesariamente, cando non gobernaba a dereita, gobernaba o Partido Socialista. Bueno, hoxe non é así no plano municipal, non? E isto tamén pois, nos introduce novas exigencias, non? Temos que aprender a gestionar esas situacións, non? Isto é un aprendizaxe. Pero non é responsabilidade nosa, soio, eu creo que en algúns casos claramente a responsabilidade está máis nos outros lados. Si el que transmitiría os partidos políticos, porque ao final son os que deciden ese consenso, si van a falar dunha forma de outra. Sentimos moito, temos que dar por rematado este acto. Moitísimas gracias, señor Becerro, moitísimas gracias tamén ao señor Bueno, lembrarlles, por favor, que o día 23 temos outra conferencia deste ciclo na que vai intervir Luis Villares, portavoz do Grupo Parlamentario de Marea. Moitas gracias.